¿Qué tal, Miguel? Muy buenas. Pepe Torrente para la cadena COPE. ¿Cómo afrontáis el partido? Porque, claro, venís del 0-6 de la ida. ¿Cómo se trabaja esta semana para evitar la relajación de los futbolistas, que ya estén pensando más en la Copa de Campeones y que se centren un poco en lo que vais a vivir el fin de semana? Bueno, bons días. A ver, realmente é un escenario novo, non? Tanto para adestrador como para xogadores. Como dixen un pouco ao rematar o partido en Tenerife, dei moito valor ao partido, sobre todo técnico-táctico e físico que fixeron os xogadores, e quixen restar un pouco de importancia ao resultado en sí, coa idea de chegar a Riazor e que os rapaces podan disfrutar de un partido diante da nosa afección, que a xente de Coruña poda ver en Riazor aos seus rapaces, e iso é o que máis me preocupa. Insisto, volveron a adestrar moi ben durante a semana, mañán temos aínda adestramento pola mañán, e como digo sempre, é o que me deixa máis tranquilo. É certo que nunha eliminatoria o cómputo global dos goles é o máis importante, pero eu creo que para nós é continuar con sensacións positivas de cara a mirar máis adiante e pasar esta ronda. Lo decías tú, incluso después cuando habíais perdido contra el Celta y luego al final conseguisteis remontar y ser campeones, que el equipo estaba en el mejor momento de la temporada, ¿no? Sí. No sé si lo del otro día te lo corrobora y, sí. y ves al equipo en un momento, bueno, pues muy bueno, el mejor. Sí, a ver, é verdade que durante a primeira volta non pudemos disfrutar de xogadores moi importantes para nós por lesións graves que tuveron. É posible que incluso para este partido podamos recuperar a Dani Estévez e a Javi, que tamén poden ser importantes, e é certo, quizás o Tenerife outro día non tuvo o seu día provocado porque creo que nos estuvemos a un nivel altísimo, pero a primeira parte do outro día é moi similar a que fixemos aquí contra Oviedo en casa, non? Entonces, cando un adestrador ve os seus xogadores tan enchufados, tan metidos e sobre todo que a nivel físico, a nivel condicional, eu os beso e están a tope, porque moitos xogadores chegan con pernas frescas porque se repartiron moitos minutos durante a Liga. Y la última por mi parte, ¿cómo están los chavales, teniendo en cuenta que van a jugar en Riazor, que siempre es muy especial? Pois mira, equipo, individualidades están enchufadas tanto no partido de mañán do Fabril como no partido do domingo, e están pois como adestrador. Moi ilusionado. Será a segunda vez que me sente no banquillo de Riazor. A primeira vez foi co Arteixo na Copa Coruña e ganamos 1-0. Como xogador disfrutei moitas veces e só espero que sea a primeira de moitas veces que estes rapaces podan vivir Riazor. E, bueno, desde aquí tamén sei que o resultado non invita ao mellor a xente a poder vir a Riazor, pero créeme que creo que pode ser un bo partido, porque o Tenerife é un equipo que tamén propón para facer fútbol de ataque, e creo que poden ver un bo partido de dúas canteiras juveniles profesionales.